deseñada. Para eso temos a Eli Ríos do IES Plurilingüe Neira Vilas de Oleiros, que nos vai falar de como integrar a banda deseñada e o manga nos clubs de lectura, así como algunos aspectos que debemos ter en conta para poder integrarlo, levarlo ben, que creo que vai resultar interesante. Ademais, se os fixades detrás de min, tedes algúns libriños nos que podedes ver o seu nome como Ana de Violino ou O Ceo das Reixas. Por outra banda, temos a Leo Vázquez, do CEI Nosa Señora de Xuvencos, de Bobrás, que nos vai falar tamén de banda deseñada, de manga, e contarnos un pouquinho a historia do seu club e de como chegaron a recibir o premio do Ministerio curso Mendiga Plata. Vamos falar da historia do seu club. Deixemos con elas, vale? Benvidos, benvidas a esta sesión. Vou tentar ser moi breve, porque o que nos gusta neste caso é manipular, e creo que aquí a profe de primaria traenos bastante infantil, creo que nos trae bastante libriño co que traballar. Ben, eu creo que nos escrita ben, non? Sí, consegues aí. Ben, eu teño a sorte de traballar nun centro no que traballou Luisa Villalta. Este é o ano. De aí que desroubase este libro de da estantería para ajochar nada máis que o guión. Ben, este centro, Neira Vilas, levaba 30 anos funcionando, pero non había ningún club de lectura. O ano pasado chegamos unha serie de docentes preocupadas e preocupados por crear algo de hábito lector. Nós pensamos que descubríamos a pólvora, claro, pero resulta que o hábito lector estaba aí. O único que non había era un alcalde. Así que a profesora de Xeografía e Historia, Mercedes López Mallán, decidiu que era o momento de comezar, porque se en 30 anos non houbera club de lectura, por que non montálonos? A partir de aí fixemos un pequeno inquérito entre a rapazada e sorprendémonos, porque realmente había esa necesidade. Cada vez que alguén di ai, que a rapazada non lê, convido a que pase polos centros educativos e que mire a ver se lemos ou non lemos. De aí abrimos un club de lectura que estando no Neira Vilas non podía ser outro que o Fallado de Balbino. E dividímolo en varias partes. Pois unha parte diversa, unha parte dos Lusíadas, unha parte de cousas. Fixemos tamén un obradoiro coas familias, cantarolas, todo dentro da comunidade educativa tentamos abranguer unha parte moi ampla. Esa parte moi ampla incluiu tamén a banda deseñada. Foisenos das mãos, que queredes que vos diga. Lemos 27 obras só de maneira oficial, porque o ritmo de lectura foi vertiginoso. Eu tentei no meu obradoiro, no de banda deseñada, tentei que as cousas fosen de maneira ordenada, é dicir, que lésemos unha obra de lectura por trimestre, vou polos aires, é dicir. A rapazada empezou a prestarse libros entre eles, as rapazas empezaban a coller nas bibliotecas públicas, e entón o que facemos as docentes, cando hai fan de ler, non nos queda máis que acompañar. Este grupo, este primeiro grupo, estaba formado por 6 rapaces e 6 rapazas, e comezo polo final do club de lectura de banda deseñada. Esta actividade foi o Espotaco. O Espotaco é unha xuntanza que se fai na Coruña, que xira ao redor non só do formato papel, senón o formato manga ou o formato cómic, senón ao redor de todo visual, de todos os cosplay, estes que chamaríamos disfraces e demais. Pois ese foi a dinámica do noso clube de lectura.
Coruña. Non nos centramos só no manga, senón que nos centramos na demanda, no que querían, no que precisaban. Desta forma empezamos estas primeiras sesións, pois poñían un filme nos cines da Coruña, e ese filme era en versión original. Pois o que fixemos foi ir ver, por exemplo, Suzume. Suzume é un manga que ten a súa adaptación no cinema. E diredes vos, pero de verdade compensa? Sí, compensa, porque a banda deseñada non son só eses textos que lemos, senón que ten toda unha comunidade pola súa volta. Este filme, o de Suzume, foi un filme que tivo bastante éxito, porque era de Shinkai, é un autor que xa tiña Journée, xa tiña El Jardín de las Palabras, que se non vistes, por favor, achegademos ao Jardín de las Palabras, porque é unha preciosidade. E para que nos servía este tipo de filmes? Pois Suzume, por exemplo, un filme que trata sobre a aceptación desa adolescencia, desa pertenza a esa colectividade. E para que a xente que lemos banda deseñada lemos cousas raras, é dicir, non nos dá por ler o Quixote, nin por ler a Celestina, nin por ler Queixumes dos Pinos, lemos cousas pintadas. E esa comunidade de preocuparse de si alguén falta ao clube e temos que mandarlle un correo electrónico, ou acabamos de ver unha nova banda deseñada que acaba de sair na nosa librería. Pois toda esa comunidade de preocuparse, ao final creou unha comunidade de afectos. Esta comunidade de afectos que ian solucionando aquelas cousas que nos faltaban na nosa biblioteca. Faltábanos esa rede de préstamo que crearon entre a rapazada. O ritmo de lecturas vertiginoso, como vos digo, achegámonos a absolutamente todo, sen discriminar. Lemos Museum, lemos O Lume, Desechos Históricos, Microalgas, Fanhome, Coroque, das que tiñamos na listaxe oficial. Luzbel, o Demo Bombilla, para xente máis miudiña, que ten unha parte final moi divertida para aprender a facer banda deseñada. Fanhome, Samen Twitch, Snapdragon, Microalgas, Comando Malva, Desechos Históricos, Assassination Classroom, este lemolo en portugués, e O Lume. E fora da programación, Rosin Rosal, Coroque, Boku no Hero, Kimetsu no Yaiba e Museum. Isto levounos a que este é o filme do que vos falaba, de Suzume e o manga, levounos a que comezase o boca a boca e chegamos a este curso. Xa sei que só tiña que falarvos do anterior, pero comezamos un período e imos pechalo. Imos pechar porque eu vou ser a persoa encargada de estar estes 2 anos e despois vai vir outra persoa. Por que me interesa tratar este ano? Porque a demanda non queda só na xente que estaba o ano pasado. Cambiou moita xente, pero a que nos veo é xente de primeiro da ESO. Se antes tiñamos máis rapaces que rapazas, xa este ano temos 8 rapazas e 6 rapaces. E estas rapazas de primeiro da ESO venen porque a xente maior fala e a xente maior comenta, e porque senten que é un lugar seguro. Isto é o que máis me fascina dos clubes de lectura, que a relación que hai no clube de lectura non ten nada que ver coas aulas. Rapazas tímidas, rapazas que en aula non participan, ou xente que se senten máis coartada nas aulas, aparecense correndo por medio do corredor pedindo a quenda xa para que lle deas a oportunidade de recomendar esa lectura. Este ano aprendín do ano anterior, como todo reventou polos aires a programación que tiña, e dixo, moi ben, este ano non poño límite ningún, podedes ler como de a gana, pero se puxen 3 indicacións. A primeira, que tiñamos que ler algo de temática de terror ou misterio. A segunda, que tiñamos que achegarnos a esta obra de Como estudar o cómic, que é de Xulio Carballo, que é unha maravilla. Ademais, hai rapazada que no seu temario de Disgal xa desaparece tamén unhas pequenas definicións sobre que son os cadriños, como se traballa os
pensamentos, as palabras, porque está moi ben facer, como nos contaban agora na sesión anterior, e divertirnos, e temos dereito a divertirnos, pero tamén temos que entender que estamos a ler, non? Non pensei que era moita teoría para a banda deseñada, non era moita teoría. E outra das cousas que lles pedí é que fixesen recomendacións entre iguais, e cada quen ia facer unha recomendación segundo as clasificacións por idades. E agora profundizaremos das idades. Como no ano anterior tamén recomendamos un filme que estaba a pasar polos cinemas, que é El Chico y la Garza, que de verdade é preciosísimo. Tamén foi outro dos autores que vimos o ano pasado, Miyazaki. Miyazaki, imagino que o coñecedes por A Princesa Mononoke, por Totoro, pola Viaxe de Chihiro, e nesa liña volvemos outra vez a abrir non só o formato papel, senón pois, o cinema, o cosplay, live action e demais, todo o que hai por volta da banda deseñada. Recomendacións, pois mirade, o alumnado de segundo da ESO comezou a recomendar os shonen, que son os textos que son para a rapazada a partir de 10 anos, que xa se considera adolescentes, ata 17 anos. Non vos preocupedes por coller datos, porque creo que despois que isto que o enviamos, non? Entón, atendede tal, que isto, e despois todo no correo. A rapazada de segundo da ESO, pois, recomendou obras como Naruto, Dragon Ball ou One Piece. Os de terceiro ao seinen, como Death Note de Jurukan. Death Note non é que me acabe de gustar moito a mí, pero aquí eu mando pouco. E a rapazada de primeiro da ESO recomendaron os Kodomos, que son Doraemon, Inazuma Eleven ou Chi. E introducimos ademais unha novidade. Recordades que vos dixen que levábamos 30 anos sen clubes de lectura? Ben, pois non había unha dinámica de compra. Entón, o que se falou con dirección e ca responsable de biblioteca é que sexa a rapazada quen poida facer as suxestións de compra. E desta maneira, pois abrimos unha serie de documentos que podían ir ali e pedilo. Unha das obras que pediron foi Orange, a de Ichigo Takano, que é unha obra que recomendaron os maiores para a xente pequena. E diredes vos, por que insistes sempre na recomendación entre iguais? Porque o que eu lles digo vai entrar nunha orella e vai sair por outra. O que necesitan é esa comunidade, esa persoa que lé igual que a elas e que a eles, porque non lemos igual con 50 anos do que con 12 ou con 13 anos. E ademais, esa pertenza a esa comunidade que quere, pois, esa rapazada de segundo da ESO que quere ler a mesma obra que unha persoa de cuarto para poder falar con ela. Tivemos, ademais, unha incorporación aí pola metade do clube, porque nunca foi obrigatoria a asistencia, pero tampouco era unha inscripción pechada, senón que podía incorporarse xente. E recomendou un live action, que é Alice in Borderland, que é de Aroaso. Esta recomendación foi unha maravilla, porque xusto estaba en Netflix coa serie e entón enganchouse todo o mundo. Terminamos aí nas últimas sesións de maio, dicir que foi a semana pasada, fixemos un pouco tamén literatura das imaxes, achegándonos o que tiñan na casa. Parece importante meter as familias e parece importante que a comunidade educativa non só sexan as persoas docentes ou que sexan a rapazada. Así que trouxeron desde mafaldas, zipizapes e achegámonos un poquinho a ese concepto tebeo. Queda moito por facer ainda, pero foi moi divertido, pois apareceron elementos como este Don Mickey e os mortadelos, e ese concepto de poder acceder a textos baratos, a textos que se vendían nun quiosco. O concepto quiosco, por moito que vos pareza extraño, xa non existe. Soalles moi afastado, non? E foi unha sesión moi chula, porque todos viñan con mi madre me dijo,
mi padre me contó, mi abuela... Ben, e a última sesión que xa tivemos dedicamos tamén a Martián Satrapi, que acaba de gañar o Premio Princesa Asturias de Comunicación e Humanidades e das que le damos xa Persépole, e este ano chegámonos a Dona Vita e Libertad. Está en italiano, sí, porque temos unha alumna que quere ler italiano e quere aprender italiano. Esta muller iraniana non só fai unha denuncia contra o réxime, senón que ademais é unha ilustradora maravillosa. Tamén introducimos e nos achegamos un chisquiño á historia de Pájaro Blanco, que é unha novela gráfica, é unha novela que decidiu traer unha nena de terceiro da ESO e que foi un exitazo. Empezou a andar unhas mans en outras e chegaron a lelo incluso as de primeiro da ESO, e trata sobre a Segunda Guerra Mundial e a historia dunha nena xudia. Fora de programación, pois lemos Blanco Alrededor, Mujeres Troyanas, Spy Family, Guardianes de la Noche, Heartstopper, Saltbox, Shuri, Mi Amigo Capricornio. Se despois queredes preguntar sobre de que vai algunha, e se non, sobre xente que sabe utilizar Google, podedes buscar aí de que vai cada unha. Ben, este é o grupo, como vedes, é un grupo que vos podería dicir que son máis listos desde que están despois de listos e listas, despois de vir ao clube de banda deseñada, porque teñen maior comprensión lectora e todas estas cosas que quedan moi ben nos informes, pero a verdade é que non é o que me interesa. O que me interesa é que vos fixedes neses sorrisos, nesa alegría. Isto é un recreo. Están perdendo o recreo e tanto que estén. Isto empezou sendo unha hora a semana, unha hora ao mes, perdón, e saltou tamén polos aires, ao final tivemos que poñer dúas, e non poño máis porque teño vida, que se puidesen eles tamén poñían máis. Esta comunidade lectora é unha comunidade que se recomenda, que se presta, que participa e, sobre todo, que fan unha lectura comprensiva, porque para dicir non me gusta esta obra, tens que reflexionar por que non te gusta. Para dicir, profe, podolle prestar este libro a fulanita que non é dun clube? Tens que pensar por que yo queres prestar. E esta é unha lectura viva, é unha lectura que alenta dentro das súas mochilas. E iso é o máis importante. Crear unha comunidade que onde se poden expresar con todo o respeto ao mundo, onde poden fantasear, onde poden sentirse parte dese grupo. E as persoas que pensades en abrir un clube de lectura, adiante, porque eu non tiña nin idea da mitade do que vos acabo de contar aquí e do que non vos estou a contar. Pero é que a rapazada é unha forza dinamizadora de lectura brutal. Brutal. E, ademais, están desexando compartir con vos, que vos participedes desa lectura. E agora deixo vos con Leo de Boborás e co seu clube de lectura. Moitas grazas. Eu traio unha presentación moi de infantil, con moita imaxe, pero con moitos links, porque no centro somos moi de actividades que se fai de biblio, recollela e subir a página web, porque se non nos visibilizamos non nos vai a visibilizar ninguén. Entón, se na que vexades, bueno, son de infantil, digo, pois si percibides aí exceso de cor. Me poño un poquinho nerviosa, xa non é a primeira vez que fago isto, pero non podo... Isa! Pero non podo remediar poñerme nerviosa, entón, ao principio me tema un pouco a voz, despois xa me vou animando. Vamos a ver. O ano pasado falei dos clubes de lectura no meu centro, temos dous, un de alumnado e outro de familias e profesorado. E nas de novembro falei de como traballamos a banda deseñada no centro. Entón, se alguén me veía antes os cintos, isto vai a ser como unha mistura das dúas, mas o que fixemos este curso. Vamos a ver. Vale, somos o CEI Nosa Señora de Xuventos de Boborás, somos 8 unidades, 2 de educación infantil e 6 de educación primaria. Temos 94 alumnos e alumnas. O ano pasado pasábamos de 100, pero os de sexto eran moitos e demos bazona. Esta foto é para que vexades que o noso cole
hai un par de anos, antes de chegar eu, Mondeván, que é un artista, non se conocedes, pintou as paredes de fora do centro. Entón, temos uns murales moi bonitos. Aquí a compañera do Elixo, o de Garfe, estamos bastante orgullosos. Sí. En que andamos? Outro día non me facía isto, dixen, pois que andamos en salsas, Entramos no Planía no curso 2021-22, agradecemento eterno á asesoría por darnos a oportunidade, presuposto para poder facer a biblioteca dos nosos soños. Sempre estaremos agradecidos, igual que estou agradecida de estar aquí neste momento falando a vos. Estamos na biblioteca creativa, estamos na radio na Biblia, obviamente no Plan B, nos clubs de lectura, estamos en Coja, ese ano foi moi duro, amigas, e este ano entramos en lectura e familias. A través do Club de Lectura de Familias e Profesorado vimos unha necesidade por parte das familias, así que estudo de tema, vos rápido. Unha necesidade de ir máis aló das lecturas e de buscar cousas preocupacións que tiñan sobre os seus fillos ou sobre, pois non sei, tuvimos tamén unha charla sobre hábitos saudables e saúde mental ou sobre medios de comunicación e redes para as familias. Creemos que é unha necesidade que teñen e nos apostamos sempre por incluir as familias no centro. Sí. Vale, este é o terceiro ano do Clube de Lectura. Como dixo a compañera, nos tamén sondeamos. Hai 3 anos, sondeamos en xuño, o alumnado que estaba en quinto e mandamos unha enquisa ás familias. Tamén me parece importante falar disto. Si que quedara para a anécdota que esa clase de quinto nos dixeron, vale, nos apuntamos. E se xa me escoitastes ou sabedes que nos dixeron que unha das condicións tiña que ser que unha das lecturas fose manga. E dixemos, é factible, adiante. Entonces, atender as demandas do alumnado, concordo, nos pusimos un buzón de suxerencias. A mí me venían pedindo One Piece e estas cousas que eu daquelas non conocía moito e empezamos a mercar. Concluímos, despois de expurgar manga, máis BD en galego, porque non tiñamos moita, e máis BD con protagonistas femininas, porque tamén notamos que había unha ausencia bastante grande. E logo, onde mercamos? Pois as nosas dúas librerías de referencia no Carballiño. A librería Escolma, que Ana tamén pode aí dar fe de que se porta moi ben, e resulta que Gaita, unha das persoas que traballan aí, controla moitísimo de manga. Entón, aprendame a vida, porque eu cando teño dúbidas de comprar algo, pregunto a ela. Hai máis recomendacións, por exemplo, de Guardianes de la Noche me dixo non ter que ter salado 4 para primaria. Entón, cando tes unha persoa cerca que sabe un montón e te pode axudar, pois, oi, hai que aproveitarlo. E logo está o Foco, que nos gestionaron varias interaccións con autores o ano pasado, e que Remes Forneiro é maravillosa, e teñen uns xogos en galego moi interesantes, non sei se os conocedes. Non me pagan, pero hai que decirlo. A outra vez que vine, saquei medio papelito que teño ali dicindo vos a manga que tiñamos. Esta vez máis lista, é espectacular. Non. Aquí hai un link coa bebé e aquí hai un link coa manga. Ou se che dicen que todo enlaces. Todo se aprende. Vale, Coja o noso centro, o EduWIP, e eu podo baixar con isto? Se que non... É que eu desto... Non, é que baixar a página. Que non que se deixa isto. Bueno, é igual, aquí tedes os nosos títulos de manga, isto tampouco é fácil, non? Problemas técnicos. Leo, por unha vez nas escolas estamos máis avanzados. Xa estou flipando, que non se xa táctil, mira, aquí, o método tradicional. Date aí un pouco. Bueno, ahora non me quedo sin ensinar, non? Isto é, se buscades polo ítem manga, pois vos aparece todo o que temos relacionado con manga. Vedes aquí 4 páginas. E no outro... espera, me podo volver a casa. A presentación. E aquí o que temos de BD.
E aí vos aparece todo o que temos, que fomos comprando para recomendacións do alumnado, do profesorado. E vedes que hai un par de páxinas máis. Vale, vedes 10 páxinas máis, o sea, nos vai ter. Vale, pois xa vos ponemos a presentación. Sigo. Gracias. En fin, aquí. E aquí esta presentación que se fixo de 6 anos, a fixo unha compañera que se chama Arancha Miguel Terceiro, que está na Uriña e que é unha fan do manga. E claro, da que non tiña moita idea, que nos fixo o favor de facer esta presentación, que tamén vai con enlace, e sinto, está disponible, se pone fecho presentación. Mira, me quedes un rato e xa soluciono isto, non? Sí, vale. Bueno, pois pues, esta compañera que controlaba moito de manga e a nos ven moi ben. Sabéis solas, sabedes. Todas as imaxes citadas, que sabedes que hai que citar as fontes. Entón, un pouco o contexto do manga. Se podedes, como ler o manga, se o vemos, vos hai en Google. Tamén está na presentación, se logo as mirades. Uy, salto unha. Bueno, paso a seguir. O que comentaba a compañera dos tipos de manga que hai recomendados para as distintas idades. Venga, seguinte. Ah, sí, aquí, o que decías ti. Para os máis pequenos, medianos, adolescentes. A nos valemos moito, porque ya non teñamos. Isto tamén é moi importante, porque se ledes manga ou conocedes, sabedes que é bastante machista, é outra cultura e todo iso, pero tamén é bo reflexionarlo con eles. E a nosa amiga Arancha fixo un cajón maravilloso. E nada, o de sempre referenciar as fontes, de onde quitas as imaxes, de onde colles a información, sempre acreditar. E esta xa está, ponemos agora. Gracias. Están disfrutando. Vale, como traballamos o manga e a banda deseñada? Bueno, co club de lectura estamos contentes que unha das exigencias era que se lera manga. Este foi o primeiro ano que eran os frikis rollo capa, rollo manga, todo, e fixeron os seus propios carnés, super chulos e tal. Este ano, sí que vos quería comentar as 3 cosas que fixemos máis adiantadas a nivel de centro. Fixemos a típica proposta para o Día da Paz de viñetas para a paz, entonces les dimos a definición da RAC, de que é paz, que cada quen debusou, que para él ou para ela, tamén quería ver este libro, este aquí. Eu xa sabedes, todo recollido, fotos, página web e a ver. O símbolo da paz. Vais a... Sí. Vale. Sí, vas. Perdón. Vedes aí o que les mandamos, ou da definición de paz, e logo vais a recollido. Sí. O que les dimos a cada un para que fixeran a súa viñeta, e despois fixemos unha exposición no centro, e aí vedes, somos 94 pues, o que nos saliu aí. E logo para atrás outra vez, este que para o Día da Muller, que supoño que tamén vos faré despois o seu estilo, pasa. E disto sí que trouxemos o paso. Fixemos 2 modelos, un para os máis pequenos e outro para os maiores, a súa superheroína tiña que debusar e logo describir os seus superpoderes. Como son a típica, que sempre fai cousas demais, pois se alguén se equivoca, o paso e botares un ollo, se queredes. E logo a actividade máis grande que fixemos, se vedes, poñamos o nome do centro, biblioteca, todo, que
que quede sempre verificado. Bueno, e a das viñetas tamén, pero vamos, non ten votaciones. Paso. Se está claro. Vale, este ano temos un PDM centro, sube a nosa mascota e sube saudable, entonces decidimos facer un cómic todo colaborativo. Ano pasado facemos unha historia e un pouco dende Xuve e traballar o tema da saúde. Logo vos faron preguntas. Aquí hai máis links. Iniciamos no curso 2021-2022. Esta é a primeira lectura que fixemos no clube de lectura. Si diredes, é moi infantil para sexto, é moi infantil para sexto, pero resulta que no Concello de Boborás hai un castro, o Castro de Cameixa, entonces nos pareceu moi adecuado que o lera, aparte en galego, e despois fomos andando o Castro de Cameixa. Nos as reunións do clube as facemos fora do horario, a partir das 3:30 da tarde hasta as 5:30 às 6. Lemos os libros na hora de ler. Entonces sempre facemos unha actividade de encontro para falar do libro. E sempre hai comido final, somos moi fans das merenditas. Entón, nesta que fixemos foi ir andando o Castro de Cameixa. E se depois aí, pois está a entrada da página web. Entón, eu vou aí recollindo todo o Castro de Cameixa e un vídeo aí as fotos dos nenos. Está de patas que se ven no tema de patas. Vou pasar un pouco dos links e son os que me parecen máis imprescindibles, vale? E logo a lectura de manga, o tema do manga, elexían a que eles querían, pero pechamos a Biblia na sección de manga para que o alumnado de sexto pudera escoller a lectura. O sea, le pedimos ao resto do centro que durante 2 semanas non colleran manga, se falaron un pouco. E logo que fixeron, aquí tedes os artistas, aí está en cada presentación, o que fixeron foi unha pequena presentación para o resto do alumnado do clube de lectura. É voluntario, por dicir, pedimos que queren, non é algo obligatorio ni nada. Entonces, cada un se prepara unha presentación en capa falando do seu manga. Tuveron unha serie de requisitos. Isto era cando ainda a Biblio era tradicional e ainda non fixéramos a obra. Falaban dos personaxes, algúns describiron as roupas, de que iba a historia, algúns salieron da Biblio porque decían que non querían que lles fixeran spoiler, porque ainda non leran esos capítulos, facían unha reflexión se o recomendarían, e logo se creen que é asentada a idade que recomenda a lectura real. Perdón, vou a beber. É dicir, moi tanto falar. Algúns dos libros que o mellor leen igual non eran para a súa idade cronolóxica, pero realmente sí que eran libros para eles. Por exemplo, Guardianes de la Noche me explicaron un argumento. E, bueno, pues podo entender que no fondo podes ver que hai o amor dun irmán pola súa irmá que tenta como controlarse por ser un vampiro. Bueno, podes ver aí un xeito. Cando me piden libros, normalmente me dicen non hai mortos ou non son violentos. E nada, volvemos para casa. Vale, ano pasado fixemos o mismo, empezamos na mesma lectura, pero engadimos al lado de quinto. E fomos ao Castro de Cameixa. Deixen que veas a que non estou mareando. Niñas, quedan aí, se a veces máis adiante está todo. Vale, ao mismo co do mapa, fixeron unha preparación en capas, puxeron adiante dos demais compañeros e compañeras, non nos deu tempo nunha sesión, tuvemos que estendelo a outra porque se notaba o seu orgullo de estar explicando algo que les gusta, do que disfrutan e comparten con os compañeros, concordo con ela. Os que están no club tienen esa sensación como de pertenza e de como somos do clube, cando nos vamos a reunir. E logo, este ano, outra vez a lectura de manga, están agora neso, e esta sí que quería abrirla. Lemos Irene a Portera. Empezamos este ano con Irene, e non vos que vos pasei porque os de sexto xa estiveron no club ano pasado, entón repetir lectura e visitando. Que nos decían eles, hai máis libros dos barbanzós, pero dixemos non. Entonces vos paso Irene a Portera, que trouxen dous, supoño que xa conocedes, e a nos deu moitísimo xogo. Pero, Irene, traballamos o esperanza. Traballamos con estes dous. Vale, gustoules moito. É un libro moi sincero de ler. Algunas nenas de quinto dixeron que era moi triste, pero é real. E as titoras, porque claro, no clube de lectura conto co apoio das dúas titoras de quinto e sexto. A nivel de aula levaron a pioneiras porque aquí aparece Irene. E
e en sexto traballaron este libro tamén. O sea, tiramos un pouco, fomentamos o espírito crítico do noso alumnado. E logo na reunión, pois estuvemos falando. Se ves a arriba de todo, este ano estamos nun proxecto intercentro sobre o xogo, e entonces, o ano pasado tamén iniciamos sempre con xogo. Este ano iniciamos con xogo de mesa. Ese xogo nos deixaron do CEIP Infanta Elena, do CEIP de Educación Especial, CEE, de Educación Especial Infanta Elena de Monforte, nos dixeron unha maleta con xogos que non tiñamos. Entón os usamos. E ahora nos temos que mandar a eles unha maleta de xogos de mesa que eles non teñan na súa biblioteca. Non sei se conocedes o Imagine Family, pois tú sei que sí, pero de verdade unha risa, a parte para potenciar a creatividade do alumnado está genial. Entón, empezamos así para un pouco romper o seu, porque hai unha de dúas clases. Sí, abaixo, perdón. Este tamén nos gustou moito, sí, dai para abaixo. Aí están os libros que traballamos, falamos, bueno, nas mesas de círculo para vernos todos a cara e poder compartir. Aí estaba a editora de sexto en pleno debate, porque terminamos falando do que pasou no Mundial Feminino, terminamos falando de que as mulleres futbolistas hasta non hai pouco non tiñamos dereitos que o resto, que se podían bueno, terminamos falando da seguridade social, non preguntedes por qué, pero tuvemos un bo debate. E logo, pues, buscamos fotos de Irene en internet, porque como que non entendimos, o sea, les costaba que fora unha persoa real. Terminamos na seguridade social porque dixeron que morreu moi nova, entón pensamos que se fose na actualidade igual teria sobrevivido. E o rol do pai, de non quero que fagas así tan nai, non quero que fagas isto, pero cando preciso os cartos, pois igual non me importa, nos debo o debate. Atrás. Vale. Non podía ir a ningún sitio se non falara co Clube de Lectura de Familias e Profesorado, porque logo, cando volva ao cole, lle direi ás mamás que fun a dar unha charla para profes e que farei do noso club. O ano pasado vimos a historia de Sara, non sei se conocedes, un libro precioso, moi duro, pero precioso. De Francisco Castro, que tuvemos a sorte de que nos institucionou Remy Forneiro no meu cole e no a nosa reunión. Podes dar unha historia de Sara? As ilustracións son de Veloso, son maravillosas. Xa non teño outra cosa que dicir. É un libro precioso. Si sodes de chorar, igual un poquito. Sempre saco fotos, pedimos ás familias tamén fotos, o sea, permiso de fotos, e que para enseñarnos a foto da que se senten máis orgullosas. E a seguinte. Aquí, o autor. Contentas, como dices tú, felices, orgullosas de que un autor, olha, estamos no pudo mundo, ali non ven ninguén. Que viñera o autor do libro a compartir a nosa sesión de lectura da Clube de Lectura foi fantástico. E tamén nos fixo reflexionar bastante. Outros libros fantásticos. E este ano fixemos desta lectura, que é unha actividade conxunta que vamos a facer co CEIP Petelos de Mos, que está Ángeles na outra sala, e nos deixaron os seus exemplares de a lavandeira de San Simón e nos fixeron unha proposta de facer unha actividade final conxunta, ir á illa coa autora e compartir os dos clubes de lectura de adultos un día de convivencia, porque o primeiro ano do club de lectura de familias nos quedou a piquiña aí de ir de excursión, porque os nenos se gusta ir de excursión, as nais tamén. O que vos comentei antes, unhos super originais con a banda de señal, que fixemos un banda de señal colaborativa. E isto, se alguén estaba na charlinha que viene en novembro, falei disto. Este era o noso premio. Que sabe o noso alumnado de banda deseñada, e dixemos que facemos, montamos algo, buscamos algo, deixámonos a eles, preguntamos. Bueno, algo saben que é un tema que les gusta, pero que formato era aceitado, aí se que nos movemos a cabeza muitísimo e ao final fixemos uns modelos, porque tamén viros fixéramos un libro comunitario, non poñer marxes, os maiores para ocupar a cartulina nos ocuparan todo. Entonces, dedimos a cada titoría un modelo como este, e que escolleran o que eles consideraran. Tamén trouxen.
a lavandeira de San Simón, se non a conocedes. Eu, como profe de biblio e todo o rollo, sempre me gusta tocar os libros e mirarlos. Vale. Ben, nos anticipamos o suficiente para que estea isto día do libro? Vou vos facer un spoiler? Non. Comezamos a historia nós ou eles, e si é importante debuxar ben. E así nos foi. Resumimos a papeleta, Yolanda González, a coordinadora de biblio do CIB de Seixano, que non sei se o vistes, o mandou a conta do grupo de Plan B, un modelo de como destes libros que se cortan e fala do cómic. Me estás mirando raro, creo que non. A ver, aquí. Compartindo na conta do grupo do que estamos todos os coordinadores de Plan B, nos usámoslo para o día do libro. É o típico librillo que o cortas, o pegas, e pasou no galego, e está todo. E está moi ben, a verdade. E díxenlle, se faz algo, polo nome do cole, non? Quer dicir, valórate a ti mismo. Non sabíades que o compartiu? Os mandou non para o día do cómic, máis ou menos en marzo, a lista de correo de Plan B. A nos pareceu super interesante, dixendo a ela. E dixenlle que iba a comentar isto, porque se non nos valoramos non nos valoraremos. Que formato aceitado? Xa vos pasei os modelillos, como non queríamos dar un modelo estándar, lles dimos varias opcións. Os máis pequenos pediron cousas de cuadrícula máis grande e os maiores de cuadrícula máis pequena. Anticipámonos? Non. Bueno, de Semana Santa empezamos e non, está sin acabar. Onte subín a sexto, que son os últimos, e dixen, chicos, acabastes? Porque infantil vamos a facer a portada e a contraportada. E dixeron que non, e os de porta me dixeron que va a pasar os de quinto non terminaran de pintalo, e dixen, pois non o vou a poder presentar. A miña idea era ensinarlo. Entonces, non nos deu tempo. O sea, os nenos nos dixeron que no momento que cogíamos os cursos anteriores en que querían, que se metían os personaxes, os imitaban e os reproducían, facían borrador, un mes non foi suficiente. E ao final se que dimos noso inicio. Bueno, lles dixemos os de primeiro que Xugo estaba en unha festa e que lle empezou a ver a barriga. E a partir de aí, adiante. Isto tamén me encanta, o sea, personalmente son moi fan do cómic, son moi fan de Carolina Post. Isto, como son deste un momento infantil, non fai falta ler con letras para poder ler como me enseñado. Isto o meu alumnado infantil non entende perfectamente. O sea, o que está pasando aquí. E non saben ler. Entenderemos tamén. Alguén se anima a decir o que pasa? Bueno, parece mentira que sexades profes. Vale, vai ao cole, sai correndo, chega paradas, con esa na conta de que olvidou a comida, esa na conta que olvidou a comida, mira o reloxo, volve correndo, súa nai vai correndo, se cruzan, pero non se ven. Chega a casa, a comida non está, a nai chega parada, o seu fillo non está, atópanse, pero perden o bus. Discuten, aí traballan as emocións sempre a todo. E vamos dous enfadadísimos no coche cara ao cole. Chega ao cole coa merenda, súa nai chega a casa e cando chega ao cole se dá conta que olvidaron os libros na casa. Isto, nenos de educación infantil, o saben secuenciar perfectamente. Fíxeno cos de segundo con quinto tamén. E logo, pues, para traballar, logo poden continuar eles a historia ou poden escribila, o sea, dá moito xogo. Isto, se xa me aguantastes outra vez, tamén o vistes. Para facer dictados, cortas unha tira, les vas describindo en vez de dar dictado de letras, porque non fai falta escribir para facer un dictado. Entón, coa imaxe, puides dictar. Pois a unha persoa que leva gafas e ten o pelo crecho azul. Os ollos moi pequenos que non se ven. O nariz moi grande e tal. Escribir esas personas e logo en equipo teñen que desenvolver a historia. Poden debuxala, poden escribila, poden ironizala, eso decidiremos vos o que facer. Eu dou vos a ideas, funciona moi ben. Tamén a fixen cos pequenos e cos de cuarto. E isto porque me encanta este señor, que é profe, que dice unhas verdades como a puños. En Néstor Alonso, Potacho na rede, non sei se conocedes. Esa imaxe de non podo parar de innovar como un profe con 2+2 apuntando un preceptor e del tamén. É imaxe ten 15 anos. Ui, pasou aquí. E xa está, acabei. Gracias.
verano, o exterior precioso. Non sei se conocedes. Para traballar con infantil, a banda deseñada é maravilloso. E claro, para mí un clásico, la Olga. E ahora sí que es así, gracias.